último dos sentidos. Sabedes que son 5 e se queredes máis información tedes que ir ao da vista, que aí facemos un resumo de todos. Pero facemos este do gusto. Así que empezamos. Moi ben, Pancha, pois agora falarei do sentido do gusto. O sentido do gusto témolo na lingua. Esa que usades todos os días nas clases para falar. Sí. Na lingua hai uns receptores que son os que detectan os sabores. Estes receptores unidos forman as chamadas papilas gustativas, que se nos fixamos ben son uns elevacións que hai na lingua. Podemos encontrar 4 sabores principais. Por un lado, o amargo, como o café, por exemplo, é amargo. Ácido, como o limón. Doce, bueno, eso non vos fai falta que vos lo explique. Todas as chuches, todo o azúcar. E o salgado, como o mar, que é salgado. Son os sabores básicos e o mesturados todos obtemos todos os demais sabores. Bueno, ahora vamos cos cuidadillos. Para cuidar o sentido do gusto, lembrade, aparte de limpar os dentes, que sempre hai que limpalos, cando limpiamos os dentes damos unha repasadiña á lingua e así quedará perfecta. Tamén hai que evitar tomar as cousas moi quentes, bebidas sobre todo porque poden nos facer queimaduras na boca. E na lingua? Ah, Pancha, ti sabes que hai un quinto sabor? Un quinto sabor? Sí, a que non sabes como se chama? No. Chámase umami. ¿Umami qué? Umami. ¿Umami? ¿Qué nombre más raro? Pois é que quere decir saboroso en xaponés. Ah. E sabes que hai algúns alimentos que teñen ese sabor. Ah, Como pode sí? ser o xamón curado, os tomates, o prepe de soya e incluso o leite materno. A leite materna. ¡Qué cousa máis interesante! Creo que vou a ter que investigar máis sobre este sabor. Que che parece? Bueno, pois eu creo que os nosos amigos poden nos axudar. Si queren nos comentarios a saber, deixádenos aí alguna curiosidade. Sí. Deixádenos algún comentario ou curiosidade sobre este sabor. E ata aquí o vídeo do gusto, que como todos é moi sinxeliño. Sabedes que está ao da vista para poder visitar e completar todos. Así que, se vos gustou, xa sabedes, dádelle a gustame. E se non, pois deixade un comentario. Veña, ata a próxima, churruscos!